Hai uns días presentábase no Concello Noiés a 22 edición da travesía a nado solidaria entre o Porto de Testal e o Freixo. A proba que terá lugar o vindeiro xoves 15 de agosto, coincidindo coa xornada festiva a nivel nacional, está organizado pola Asociación ADECODEA e o propio Concello. Arrancará a partir das 5:30 da tarde dende o Porto de Testal. O número de prazas dispoñibles será de 100, e as inscricións poden realizarse xa a través da páxina web de Emersports. Todos os que estén pensando en participar, recordarlles que o día 12 é o último día para inscribirse, porque necesitamos ese tempo para pasarlle os datos á compañía de seguros e saber que todos van cubertos, a parte dos seguros de responsabilidade civil con seguro de accidentes. E que temos unhas embarcacións para traelos de volta a Testal, son as embarcacións que van acompañando, tomando a seguridade para que a ningún nadador lle ocurra nada. Como en anos anteriores, a proba non terá un afán competitivo. O que se busca é promocionar o deporte adaptado. Non é competitiva, é unha proba para disfrutar, é unha proba para visualizar o deporte adaptado, unha proba asequible a todo o mundo. Son 3 kilómetros de percorrido entre o Peirao de Testal e o Peirao do Freixo. O importante é que todos os participantes disfruten da actividade e que non haxa ningún tipo de incidente. Para eso pois colaboran un montón de embarcacións de apoio a todos os nadadores. Se falamos de deporte xa é algo moi bo, é moi saludable, pero se ademais colaboramos ca inclusión social, pois moito mellor. Invitamos a todos a participar dun día festivo, deportivo, que vos animedes a vir a participar ou a vir a ver a proba, que seguro que aí vai haber un bo ambiente. Dende a organización da proba agradeceron ás distintas casas comerciais e entidades colaboradoras o seu apoio, xa que sen a súa axuda sería prácticamente imposible poder levala a cabo.